Ola, benvidas e benvidos a esta campaña da Deputación da Coruña de fronte á violencia de xénero e en especial a esta palestra que se centra en como os medios de comunicación deben tratar as noticias sobre violencia machista ou eu iría un pouco máis aló, cal é o papel dos medios de comunicación fronte ás violencias machistas. O certo é que a resposta é sinxela, porque os medios de comunicación son axentes socializadores, ou igual que o son a familia, a escola ou o círculo máis íntimo de relacións sociais, os medios de comunicación son tamén esas esferas da vida onde nos imos asentando a nosa personalidade ou incluso determinando os nosos patróns de conducta. O que se emite na televisión, o que se lee nun xornal, o que escoitamos no radio, ao final acaba influindo no noso xeito de pensar, incluso de sentir e de actuar. Por iso, o papel dos medios de comunicación é tan importante á hora de desbotar os estereotipos de xénero e por iso o papel dos medios de comunicación é clave á hora de conseguir unha igualdade real entre mulleres e homes. Eu creo que a mellor maneira de facernos unha idea de como eses medios de comunicación son axentes socializadores, de como poden influir na opinión pública e incluso conformala, podemos facelo viaxando no tempo, viaxando á década dos 80. Este artículo publicábase no ano 1984 e é vista polo homicidio dunha menor de 14 anos. Supostamente o autor é o seu amante, un home de 55. O impactante é como non é que xa non se nomee a violencia de xénero porque nin se manexaba como termo na profesión xornalística ni moitísimo menos existía a conciencia social, pero o impactante deste artículo é como traslada eses estereotipos ou eses mitos de xénero, non? Como a culpable é a víctima, aínda que era unha menor, pero como, segundo relata a filla do suposto homicida, o seu pai tiña unha conducta normal e exemplar como pai e como marido, ata que aparece na súa vida esta moza que altera esa conducta ideal e como se traslada entón esa imaxe da víctima culpable e esta outra imaxe, ese outro mito do pai exemplar, non? Aínda que sexa un homicida, non se destaca ese aspecto, non? Eu quixera pensar que hoxe sería imposible un artículo como este, porque hoxe en día existen infinidade de manuais de boas prácticas ou decálogos de tratamento da violencia machista e de como tratar a imaxe da muller nos medios de comunicación. Pero para que todo isto chegase a este punto, houbo que facer un longo percorrido. E se falamos de historia dos medios de comunicación e historia do tratamento da violencia machista nos medios de comunicación, hai un punto de inflexión. E ese punto de inflexión é o asasinato de Ana Orantes. Ana Orantes era unha muller nai de familia que aparece nun programa de televisión da Franxa de Tarde, nun programa de gran audiencia, relatando os malos tratos físicos e psíquicos que levaba décadas sufrindo por parte do seu exmarido. Era exmarido porque ela interpuxera unha demanda de divorcio, conseguira divorciarse del, pero nunca conseguira unha sentencia condenatoria, aínda que o denunciou en repetidas ocasións, pero nunca conseguiu unha sentencia condenatoria por eses malos tratos físicos e psíquicos. Ana Orantes aparece nese programa relatando eses malos tratos continuados e ao cabo duns días a súa exparella, o seu home, José Parejo, acaba asasinándoa. O que acontece nese momento é que os medios de comunicación comezan a falar da violencia de xénero. Xa sabemos que do que non se fala nos medios non existe. A partir dese momento a violencia de xénero comeza a existir para a opinión pública. O feminismo xa levaba séculos nesta loita, pero é no ano 1997 cando a partir dese momento os medios de comunicación descorren as cortinas do secretismo
pois, dun fogar, que é o fogar de Ana Orantes, pero ao mesmo tempo de todos os fogares españois onde se estaba producindo esa situación. Entón, o privado se convirte en público, o persoal se convirte en político, os medios de comunicación ao final o que fan é evidenciar que se estaba producindo un problema social. Eso é o ano 1997. Xa hai un telón de fondo, porque no ano 1995 é cando se celebra a cuarta Conferencia Mundial das Mulleres das Nacións Unidas, e ali xa se fai unha definición de violencia de xénero onde non se circunscribe a violencia exercida pola parella ou exparella, sino que xa ali se define como todas as expresións das violencias machistas contra as mulleres, como pode ser a coerción, as ameazas, o acoso sexual, a prostitución. Xa hai un caldo de cultivo para que isto aconteza en España. No ano 2001, por exemplo, o Instituto de Radio e Televisión Española asina, xunto co Instituto da Muller, un manual que foi chamado Manual de Urxencia das violencias contra as mulleres, precisamente para elaborar unha serie de pautas para que os medios saiban como tratar estes crimes e como tratar estas expresións das violencias e como tratar tamén a imaxe da muller nos medios para procurar a igualdade na sociedade. Isto foi no ano 2001. No 2004 asínase a Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero. No 2007 está a Lei Galega, non? Que busca coa mesma finalidade. E todos estes marcos legislativos inciden no papel dos medios de comunicación a hora de concienciar a sociedade e a hora de lograr esta transformación social. No ano 2007 xustamente tamén se produce outro feito, como o de Ana Orantes, que sirve tamén de revulsivo, que é o asasinato de Svetlana Orlova. Como no caso de Ana Orantes, Svetlana Orlova foi convidada a un programa de televisión, tamén de gran audiencia, na franxa de tarde, en principio pois para ser sorprendida por unha exparella, un exmozo seu que ali no plató lle propón matrimonio. Ela rexeitao e varios días despois é asasinada por a súa exparella, polo seu exmozo. Como dicía, este feito sirve tamén de revulsivo para pisar o acelerador e para que a vicepresidencia do goberno se reúna con todas as televisións para intentar chegar a un acordo sobre un texto onde mellorar a imaxe da muller nos medios, é dicir, coidar cando as mulleres aparecen, en que contexto aparecen e en calidade de que aparecen, e tamén para afondar nesas pautas de tratamento das violencias machistas, dos crimes machistas. Ese era o ano 2007. A partir de entón, cada vez se vai avanzando máis e cada vez se van producindo novos avances legislativos. O último no ano 2017, cando se asina o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Nesas medidas, apoiadas por todos os partidos políticos, hai 10 centradas exclusivamente no papel dos medios na loita contra a violencia de xénero. Hoxe en día non hai excusa. Os medios de comunicación teñen un papel activo e os profesionais e as profesionais dos medios teñen unha obriga ética a hora de tratar as violencias machistas. Sabemos como deben tratarse estes crimes machistas, sabemos que hai que recurrir a fontes expertas, sabemos que hai que protexer a identidade da víctima, sabemos tamén cales poden ser os tratamentos sexistas que hai que evitar a hora de elaborar un contido no medio de comunicación. Sin embargo, sabendo todo isto, é posible encontrar portadas como esta. Neste diario de tirada nacional utilizase un recurso gráfico, unha fotografía, para ilustrar a visita do mandatario francés a España. E como se comproba, esa fotografía en principio non ten ningún contido político, nin nada que directamente teña que ver co propósito ou a finalidade desa visita. Neste outro exemplo,
Existe hai un titular no Diario de Andalucía no que se perpetúa un dos grandes mitos, un dos grandes estereotipos do xénero, non? As mulleres sí poden chorar, os homes non choran, non? E esta é unha captura de pantalla que fixo el diario.es dese titular, o titular dunha editorial que finalmente, o xornal retirou. Son dous exemplos do que non debería acontecer na actualidade sabendo o que sabemos os profesionais dos medios, pero que o papel agora mesmo xa non é simplemente tratar axeitadamente unha noticia sobre crimes machistas. O papel vai moito máis alá. Por exemplo, temos que visibilizar que a prostitución é violencia machista. E este artículo, por exemplo, é do ano 2019. Como podemos comprobar, neste artículo o que se conclúe é que as prostitutas son molestas nun barrio, pero en ningún momento, nin no titular, nin no corpo da noticia se fai referencia á explotación sexual, nin se nomean os consumidores de prostitución, nin os proxenetas. Non hai contextualización do que é a prostitución. Non se explica que hoxe en día a prostitución e a trata de persoas é unha das máis graves vulneracións dos dereitos humanos. Entón, situacións como estas se producen a cotío nos contidos dos medios de comunicación, porque tamén, cando tratamos noticias sobre crimes machistas, non afondamos nas raíces do problema, non se recurren a esas fontes expertas que teñen que explicar que a violencia de xénero ou as violencias masculinas contra as mulleres é un problema social e cultural que ten fondas raigames. Eu creo que os medios de comunicación temos que repensarnos e experimentar unha revolución dende dentro. Estamos agora mesmo asistindo a unha época convulsa porque esta pandemia mundial, o COVID, nos fixo pensar sobre moitas cuestións trascendentes e vitais que atañen ás persoas e á sociedade en xeral. E unha desas cuestións é, por exemplo, como é posible que as profesións sanitarias e as profesións do coidado sexan unhas das profesións máis precarias. E, curiosamente, esas profesións, na súa maior parte, están desempeñadas por mulleres. Os medios de comunicación, eu creo que non deben de asistir, sino que provocar esa transformación social, porque a cidadanía ten que ser consciente disto. Por iso, hai que poñer a vida no centro, como é o lema do feminismo, e os medios de comunicación deben de poñer a vida no centro, porque sin esas profesións sanitarias ou sin esas profesións relacionadas co coidado, non hai vida. E se non hai vida, pois non hai produción industrial, non hai tecnoloxía, non hai consumo, nin hai índices bursátiles, non? Poñer a vida no centro, que o lema do feminismo debe ser tamén o leitmotiv dun traballo xornalístico ou dun xornalismo con perspectiva de xénero, dun xornalismo feminista. Por iso eu agora vos convido a, como se di, poñer as gafas do xénero cando vexades a televisión ou cando teñades ante vos un xornal para detectar cales son esas conductas inapropiadas ou esos erros, esas manifestacións sexistas que aínda se producen nos medios, e acompañarnos aos profesionais e ás profesionais dos medios de comunicación nesta transformación e nesta revolución social. Anímovos tamén a seguir consultando recursos en defronte.gal e moitas grazas por escoitar esta palestra.